Cambio de césped artificial do campo municipal de Tilleiro. O campo de aba artificial de Tilleiro empeza a notar a acumulación de adestramentos e partidos, dado o gran número de actividades deportivas que soporta. O Concello ten que empezar a planificar e, sobre todo, ser consciente de que fai falta un cambio de tapete. Por outro lado, tamén necesita o mantemento do sistema de rego do campo, xa que hai varios canóns de agua danados, deficiencias que levan uns anos arrastrando, as cales afectan tamén a que o campo teña unha vida útil máis curta. Por isto é fundamental o mantenimento das instalacións para poder durar máis anos. O noso rogo é o seguinte: solicitamos ao Concello que avalie o estado do tapete do campo de fútbol da Tilleira e que avalie a deficiencia do sistema de regado do campo e que valore as obras necesarias para evitar que o dano sea maior. En canto ao tema de riego, falei co técnico de mantenimento e, desde logo, el di que a solución está dada e que hai que cumprir simplemente unha serie de... Non houve este ano ninguna queixa nese aspecto. E no que é o tapete, pois, de momento é verdade que ten zonas dañadas, se está facendo un mantemento cada ano del, se intentará seguir facendo o mantemento e creo que de momento non é, ao meu entender, ainda o momento para cambiar o tapete da Tilleira, porque estamos falando de cartos que teríamos que asumir o Concello e, desde logo, se non hai programas para eso pola Xunta ou pola Diputación, difícilmente se vai cambiar un tapete que vale 300 e pico mil euros. Iso era algo todo. Iso é o que se nos dixo, máis ou menos. Claro, non era obra total por costas, non hai ese partido todo o medio, sobre cambiar o que nada. Sí. De terceiras, por exemplo. Iso outra cousa, non se va a la base. Iso outro non. Se ten que se base de terra. Este se nos deixan facer xa.